Noticia de última hora despois de 2 anos de conflicto. Unha boa noticia na franxa de Gaza. Hamas acaba de anunciar un alto fogo permanente e a fin da guerra. O seu líder no exilio, Khalil al-Haya, asegurou que a banda terrorista recibiu garantías dos Estados Unidos, dos mediadores árabes e de Turquía de que a guerra en Gaza terminou definitivamente. Santiago terá por primeira vez un voo directo a Nova York. Vai a operar a compañía estadounidense United Airlines. O voo inaugural será o 28 de maio, coincidindo ca reapertura do aeroporto Rosalía de Castro tras as obras. Érguete cumpre 40 anos e celebra unha gala de homenaxe ás nais que nos anos 80 loitaron contra o narcotráfico. 4 décadas despois, a asociación atende 8.000 usuarios ao ano. Boas noites, abrimos con esa noticia de última hora que coñecemos hai apenas uns minutos. Hamas dá por feito que acabou a guerra en Gaza. O xefe das negociacións do acordo de paz con Israel asegura que ten garantías de que a paz será permanente e declara un alto o fogo. Todo iso mentras o goberno de Netanyahu está reunido para refrendar ese acordo de paz. Tel Aviv, Marcos Méndez. Hamas, en boca do seu portavoz no exilio, Khalil al-Haya, ven de declarar o fin da guerra e un alto o fogo permanente. Di al-Haya que o fai porque ten as garantías de Estados Unidos, dos países mediadores e tamén de Turquía, de que así será por parte de Israel. Mentres aquí, en Tel Aviv, ven de comenzar hai tan só uns minutos o Consello de Ministros despois de que Netanyahu xuntara tamén o seu gabinete de guerra. Todo con moitísimo retraso, segundo a hora prevista. Agárdase que despois de que remate ese gabinete de ministros, ese Consello de Ministros, Netanyahu anuncie a súa aprobación. Unha vez aprobado, haberá 24 horas para que comece por parte de Israel ese alto fogo. Aquí na Praza dos Reféns, en Tel Aviv, dende primeiras horas da mañá, hai moitísima expectación. A praza aínda está chea agardando por ese anuncio. Tamén vimos algúns dos familiares que non quixeron facer declaracións, din que están á espera do que poida pasar. O que está claro é que dende que se aprobe por parte de Israel esta primeira fase do plan de paz, Hamas ten 72 horas, segundo ese mesmo plan, para entregaren a todos os reféns, os vivos e os mortos. Iso si, agora hai unha salvedade. Pode ser que algúns dos reféns falecidos sexan difíciles de atopar por parte de Hamas e da Yihad Islámica, polo que ese prazo podería estenderse, mesmo podería entrar unha forza internacional para axudar a buscalos. Moita expectación esta noite en Tel Aviv por parte dos familiares en todo o país, en Israel, que agardan que dunha vez por todas acabe xa este pesadelo, o mesmo que en toda a franxa de Gaza. Grazas, Marcos. A noticia en directo desde Tel Aviv. Insistimos, é unha última hora que se acaba de producir. Hamas di ter garantías dos membros que forman parte desas negociacións de paz de que a guerra termina e declara un alto fogo permanente. A espera de que se confirme oficialmente por parte de Israel, Donald Trump prepara unha viaxe a Exipto no que se formalizará ese acordo de paz. Donald Trump confía nunha paz duradeira e apunta que os reféns israelís volverán ás súas casas entre o luns e o martes. Mentres, aquí en España, o rei Filipe VI referiuse ao acordo para esta primeira fase de paz en Gaza que se acabará nas últimas horas. Fala dun momento para a esperanza. Pues sea efectivamente una ventana a la esperanza y que las primeras consecuencias que se anuncian supongan realmente la liberación de los rehenes israelíes, su retorno a casa y la entrada garantizada de ayuda humanitaria en la franja de Gaza. O ministro de Economía, imos con máis asuntos, despois recuperaremos a última hora sobre esta información que acaba de chegar a nosa redacción. Mentres, contamos que o ministro de Economía pide contar cas empresas antes de anunciar novos dereitos laborais. Carlos Corpo fixo esta reflexión despois de que a ministra de Traballo, Yolanda Díaz, propuxera ampliar a 10 días o permiso por falecemento. Traballo quere crear un novo permiso retribuído para acompañar familiares que estean en coidados paliativos e ampliar a 10 días a liberanza por falecemento. Creo que nadie puede ir bien a trabajar a los 2 días del fallecimiento de un padre, de una madre, de un hijo, de una hija, de un amigo. Nadie puede hacerlo bien.
Considera que a medida aumentará a produtividade, tamén os sindicatos creen que a reforma é necesaria. Permisos excesivamente cortos, que hacían que muchísimos trabajadores tuvieran que cogerse la baja porque no estaban en condiciones psicológicas de ir a trabajar. Comisións e UGT celebran a ampliación, pero critican a ministra por anuncialas en negociar antes con eles. A COE tampouco oculta o seu malestar. Es un menosprecio total al diálogo social, bueno, con anuncios de este tipo, sin consultar, no sabemos si hai unha memoria económica ou non sabemos nada. O ministro de Economía non aclarou se estaba informado do anuncio. Carlos Cuerpo cree que hai que ter en conta as empresas para buscar o equilibrio entre seguir medrando e conquistar novos dereitos. O abogado xeral do Tribunal de Xustiza da Unión Europea descarta que os interinos teñan dereito automático a converterse en fixos e deixa a decisión en mans do Tribunal Supremo. Bruxelas, María Calvo. Sí, segundo o abogado xeral, a normativa europea non obriga a facer fixos aos interinos, pero apunta que España carece de mecanismos eficaces contra os abusos de temporalidade e invita ao Tribunal Supremo a aplicar novas medidas ou cambiar a lei. Estas conclusións non son vinculantes, pero amosan por onde vai a futura sentenza europea que emitirá o Tribunal de Xustiza da Unión Europea nos próximos meses. Ademais, paralizan as propostas que buscaban garantir a estabilidade dos interinos. As transferencias bancarias son desde hoxe máis seguras na zona euro. Entrou en vigor unha norma que obriga aos bancos a enviar unha alerta cando o número de conta non coincide co nome do destinatario. O número de conta, ou IBAN, está formado por 2 letras e 22 cifras. Cando facemos unha transferencia a través de internet, basta teclear mal unha delas para que os cartos vayan parar ao peto dun descoñecido. E podes te confundir nun número, só con que te confundas nun número, esa transferencia xa está feita, máis é inmediata e perdeche os cartos. Las transferencias son irrevocables, por tanto, cuando se realiza, resulta prácticamente imposible recuperar el dinero. Engadir o nome do destinatario ata agora non era garantía de nada. Desde hoxe serve para algo máis. Se ese nome non coincide co titular da conta, o banco está obrigado a avisarnos antes de mover o diñeiro, mesmo se nos equivocamos nun acento, nunha maiúscula ou nunha abreviatura. Deste xeito non só evitamos o erro humano, tamén nos pode salvar dunha estafa. La mayoría de fraude y estafa a través de internet buscan la transferencia como medio de pago. A norma entrou en vigor este xoves para os países que compartimos euro, pero o resto da Unión Europea non funcionará ata mediados de 2027. Santiago terá por primeira vez un voo directo a Nova York. Será no verán do ano que ven, Patricia. Sí, vai operar a compañía estadounidense United Airlines dende o 28 de maio ata o 30 de xullo. Santiago contará cun voo directo co aeroporto de Newmark, a só 30 km de Manhattan. Deste xeito, Santiago recupera unha conexión que xa tivo noutras ocasións, pero non de maneira directa, daquela había escalas en Madrid ou en Málaga. Agora súmase a capital de Galicia outras 5 cidades que contan con voos directos a esta cidade estadounidense, a Nova York. Ademais, este voo inaugural vai coincidir coa reapertura deste aeroporto de Rosalía de Castro, que vai estar pechado por obras os meses de abril e maio do ano que ven. Por certo, que a Xunta xa valorou este anuncio de United Airlines e considera que o que fai é reforzar a posición de Galicia como destino internacional. Grazas, Patricia. O novo Chuac estará operativo en 2031. Os técnicos da Xunta xa están a supervisar a segunda fase das obras do novo complexo hospitalario da Coruña. Afirmou unha conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras tras participar na comisión de seguimento das obras cando o conselleiro de Sanidade. Allega estima que en 2 anos estará rematada a primeira fase da que é a infraestructura sanitaria de maior investimento da Xunta en Galicia. 27 ano para os accesos, 27 ano para a torre polivalente, este mesmo ano a demolición total de Dodentes e tamén a urbanización de Pedralonga. E tamén demos conta de que os nosos técnicos están xa a supervisar esa segunda fase, que se ve no orzamento é superior a estimado, estamos a falar de máis de 400 millóns de euros. Estamos de novo no exterior. O Papa León XIV segue o camiño trazado polo seu predecesor Francisco e no seu primeiro documento magisterial pide unha igrexa que estea a carón dos pobres. Roma, Javier Romero.
Si a verdade é que a maior parte do documento escribiu o Papa Francisco, que fixo o Papa León foi aprobalo, pero nel sinalan, remarcan o feito de que a idea de que a Igrexa ten que estar ao carón dos pobres non é soamente do pontífice argentino, senón que no último século todos os pontífices así o remarcaron dun xeito ou outro. Ademais tamén cita a Bieito XVI, cando era prefecto para a doutrina da fe, cando sinala que defender a ultranza a doutrina non serve, non leva a ninguna parte se non hai obras de caridade que o sustenten, polo que a Igrexa, para a Igrexa é moi importante estar sempre o carón dos que máis sufren. A exposición itinerante do Patrimonio Artístico do Parlamento de Galicia chegará a máis concellos galegos. Anunciou o presidente da Cámara Galega, Miguel Ángel Santalices, na presentación do catálogo actualizado da colección de arte do Pazo do Hórreo. A máis, a Real Academia Galega de Belas Artes axudará a dar a coñecer as obras en institutos e universidades. Son máis de 300 de preto de 150 artistas, principalmente pinturas e esculturas. Máis asuntos que nos deixa este xoves. A liña do tren entre Ourense e Monforte estivo cortada durante varias horas esta tarde por un incendio na parroquia de Pombeiro, en Pantón. O lume orixinouse preto das vías e foron os propios bombeiros os que lle pediron ao Adif que cortara a suministración eléctrica entre as estacións dos Peares e Santo Estevo para poderen traballar con seguridade. Os pasaxeiros dos trens afectados foron trasladados en autobuses. A circulación está restablecida e o incendio xa controlado. Unha muller de 91 anos perdeu a vida nun accidente de tráfico na AP9 á altura do concello de Cabanas. O coche en que circulaba saiu da vía e a vítima quedou atrapada no interior. Ao lugar desprazouse un amplo operativo de emerxencias con 4 ambulancias e persoal sanitario, así como efectivos dos bombeiros que tiveron que liberar a falecida. Outras 2 persoas resultaron feridas no mesmo sinistro. Os accidentes de tráfico afectan máis os usuarios vulnerables, é o caso dos motoristas. No que vai de ano, case 1 de cada 3 falecidos nas estradas galegas ían en moto. Unha estatística que leva a DXT a reforzar a vixilancia e as campañas de concienciación. Un motorista adiantando un coche nunha curva e pisando a liña continua é unha das imprudencias máis comuns que cometen este tipo de condutores. Yo veo que los propios motoristas van zigzagueando entre el tráfico y, claro, cualquiera adelanta y se los lleva por delante. En ciudad sí que adelantas por la derecha, pero en un semáforo. Línea continua. Que te adelantan por donde quieren, por la derecha, por la izquierda, por donde vexan eles o hueco. Nos semáforos, sobre todo. Malia o aumento de concienciación e o uso do casco, a vulnerabilidade dos motoristas preocupa porque a estrada non perdoa erros e menos aínda cando se circula sobre 2 rodas. Por iso, a Garda Civil de Tráfico está a realizar continuas campañas de vixilancia. A mensaxe que transmitiríamos é precisamente que a carretera non é un circuito. Porque en moto non hai segunda oportunidade e iso reflíctese nos datos da DXT. No que vai de ano, 2 de cada 7 falecidos nas estradas galegas eran motoristas e das 4 provincias, a da Coruña é a que concentra alrededor da metade dos sinistros mortais con motoristas. Para nosotros son un grupo vulnerable, nun vehículo de 4 rodas hai elementos de seguridade pasiva como pode ser o cinturón que nos suxeita o asiento, hai airbags que precisamente amortiguan, contan con a carrocería que protexe en maior ou menor medida o habitáculo. Nas estradas, a seguridade non debería depender do tipo de vehículo que se conduce. Falámoslles agora dun calote que chega por onde chegan moitos, a través do teléfono. Recibes unha chamada da compañía telefónica para comunicar que nos suben a tarifa, pero nin é a nosa compañía nin nos van a subir a tarifa. Forma parte dunha trampa para conseguir os nosos datos. Chamadas de números de países que non son moi habituales, como Nigeria ou Rumanía ou así. Chamarme para decirme que si pago moito, que si pago pouco. Algúnha vez, algúna destes de recursos humanos ou máquinas directamente que che chaman e te din son non sei quen. As tramas son variadas, pero a policía alerta dunha que rexorde con certa cronicidade, o que bautizaron como o calote da dobre chamada. Te llama tu supuesta operadora de telefonía actual para decirte que te van a incrementar el precio en tu factura de móvil de forma inminente. Además, se dirigen a ti por tu nombre y apellido, asegurando pertenecer a la compañía telefónica en cuestión. Poco después te llama la competencia para prometerte una mejora de las condiciones y hacerte una oferta más suculenta. Se picamos e queremos cambiar a esa nova compañía, temos que dar os nosos datos.
O caso é que as dúas son chamadas trampa. Primeira pista, as operadoras teñen normas para comunicar cambios nas tarifas. Deben hacerlo por escrito y como mínimo con un mes de antelación. Sospecha, si te meten prisa, si te hablan de una subida inminente y si no te han avisado con la suficiente antelación. De ser o caso, mellor desconfiar e cortar a chamada sen dar datos. É que se fía hoxe en día. Por sempre letes ou sempre uns datos xa te fillos xa te fastidian. E os maiores máis que os novos son máis espabilados. Algúns tamén ven que pillaron, que ben sei a quen lle colleron cartos do banco tamén. Un tanto fraude que hai, tens que estar aí, pendiente de que non che metan un pufo, non? Na marxe inferior dereita da nosa pantalla teñen imaxe en directo de Tel Aviv, da capital de Israel, trala que, sen dúbida, unha das noticias non só do día, senón seguramente de moito tempo. Despois de 2 anos de conflicto, Hamas anunciou que ten garantías de Turquía, Estados Unidos e dos interlocutores árabes de que Israel vai poñer fin á guerra e depón as armas. A organización terrorista anunciou un alto ao fogo permanente. Despois estaremos de novo con esta noticia de última hora que coñecemos hai apenas minutos. Mentres, contámoslles que a Asociación Érguete en Vigo cumpre 40 anos homenaxeando as nais que iniciaron nos anos 80 unha loita histórica contra o narcotráfico. Na gala de celebración está Xoel Rodríguez. Xoel, adiante. Sí, un acto de recoñecemento e memoria a unhas nais no 40 aniversario desta asociación, 4 décadas de loita dunhas mulleres que sinalaron directamente aos narcos, intentaron defender os seus fillos da droga e cambiaron consecuentemente a sociedade galega. Nesta gala de hoxe podemos escoitar de primeira man o testemunho de algún destas mulleres, reivindicando o papel, por exemplo, de Carmen Avendaño e lembrando as mulleres que xa non están. Tamén se pode escoitar esta tarde aquí en Vigo o testemunho de algúns dos máis de 8.000 usuarios aos que Érguete atende de xeito anual. Unha gala aberta e gratuita que asisten, entre outros representantes políticos, por exemplo, a conselleira de Política Social, Fabiola García, ou o alcalde da cidade olívica, Abel Caballero, e que conta coa participación tamén de artistas recoñecidos como a Banda da Loba ou Fillas de Casandra. Grazas, Xoel. As colas para reservar viaxes do Imserso foron moito máis longas hoxe no segundo día porque foi o turno da maioría dos usuarios, os que non teñen especial preferencia. E as prazas voaron. Boa parte das opcións esgotáronse apenas media hora despois de comezar a venda. No segundo día de reservas do Imserso houbo moitos madrugadores. Por unha banda, os traballadores das axencias afanados en pechar o maior número posible de reservas online antes de abriren as portas ao público. E fora, os aspirantes agardando na rúa. Madrugando e ves que estamos esperando a ver se conseguimos algo. 2 horas é algo, casi 3 horas, porque toda esta xente está diante miña. E ao mellor para chegar ali a non ter xa nada. A Galicia correspondenlle 65.000 prazas en total para 250.000 persoas acreditadas, 4 por praza. Os que se aprobaron queren repetir. Chegas a esa comida e vas despois a bailar á noite e bailas ali a conga. Por fin abren as portas. Ahora vai este señor, e por vámonos. É a hora de comprobar se houbo sorte. Non podemos bailar. Hai que ir á chabasqueira. Pero que pasou? Que pasou? Que non hai plazas. Como cada ano, os destinos de costa foron os primeiros en esgotarse. En Benidorm ás 9:15 me parece que xa non quedaba unha plaza. E ahora mismo, por exemplo, de turismo cultural ainda quedan plazas, pero vamos, ás 9:30 máis ou menos xa non quedaba casi nada. Os prezos son o principal reclamo, desde 133 euros as escapadas máis económicas a 565 as máis caras. Queren xogar o prezo xusto, pois temos que ir a Marín. Os comerciantes da vila idearon unha campaña de promoción na que retan a xente a acertar canto custa un escaparate con máis de 100 produtos. O gañador leva o todo. A xogar, por suposto, hai que acertar sen pasarse o prezo dun escaparate con máis de 100 produtos, pero cada día van mostrando só algúns. Por iso hai xente que pasa a diario por aquí. Ah, mira que é. Hoxe temos algúns dos artigos máis valiosos, como unha sortella de ouro e ese abrigo de muller. Eu creo que vale 200 euros. Quedaches curta. E ti? 250. Tamén quedaches curta. 39. Bastante máis. Mi madre, pues, non sei, 60. Bastante máis. 210. Cerca, pero aínda máis. 280. 200 euros. Pouco máis. Más? Pouco parece. 500?
Pasouse. O escaparate completo só se desvelará o sábado, pero nós xa puidemos ver como están montando. 97 negocios cederon algúns dos seus mellores produtos. Nos o que lle explicamos cando promocionamos este evento, cando se explicou o comercio de proximidade, que nos cedesen algo que os representasen. Entonces tomaron en serio, efectivamente xa pudestes comprobar que hai cosas moi significativas. Que non sei que vai a facer con tantísima cousa. Vai a ter regalos para 3 anos. O prezo xusto vaise revelar o sábado nunha gala presentada por Lucía Pérez. Antes, o venres, descubriremos no luar a canción que lle compuxeron para esta campaña e que se titula tamén Estrela de Marín. Xa pouco se escriben cartas, pero o correo postal segue vivo, adaptado aos novos tempos e ás novas tecnoloxías. Comprobámolo hoxe, no Día Mundial do Correo, unha data en que se conmemora a creación da Unión Postal Universal. Sí. Cartero, buenos días. Hola. Hai imaxes e sons que a diario nos lembran a importancia da comunicación por carta. Hoy entrego una postal, sí, y llevo otra también para allí para abajo. Y ayer entregué 2 y eran muy curiosas y muy bonitas. Pero as cartas manuscritas están perdendo peso dentro deste mundo interconectado. Agora non tantas, pero moitas. Teño moitas cartas na casa desa correspondencia. Ahora escribes en WhatsApp, escribes por correo electrónico, cartas nada. Notámolo a pé de rúa, cando lles preguntamos aos máis novos, por exemplo, se recibiron algunha carta manuscrita na súa vida. Pois os dos partidos políticos nas últimas eleccións europeas e pouco máis, porque eu recibo correos electrónicos ou whatsapps. Ou se sabemos colocar nun sobre o selo ou o remitente. Na parte frontal da carta, creo. O sei, eu agora non sei, penso que polo anverso. O correo postal segue existindo e segue conectando as persoas co mundo, pero as necesidades e as demandas mudan. O que se sigue mantendo é que a carta comercial, notificacións, certificado, ese tipo de cartas, por si que ainda se siguen mantendo. Si que a paquetería aumentou moitísimo e cada vez máis debido ao comercio electrónico, estas plataformas de compras. Nas oficinas de correos o traballo é incesante, agora incorporando tamén novos servizos financeiros, comerciais e incluso sociais. O Día Mundial do Correo celébrase sempre cunha mirada posta no pasado, pero sen esquecer o futuro, que pode chegar en calquera formato a calquera parte do mundo. Lembramos que teñen na marxe inferior dereita das súas pantallas imaxe en directo de Tel Aviv dos festexos na capital israelí despois de que Hamas confirmase que ten garantías de que se vai respectar o alto o fogo por parte do Estado hebreo e que eles tamén depoñen as armas. Finalizou a guerra segundo Hamas, que ten esas garantías de que Israel vai respetar o alto o fogo pactado. Imos con máis asuntos que nos deixa este día. Son os responsables, os nosos seguintes protagonistas de vixiar un territorio peculiar, con máis de 180 atraccións, tómbolas ou postos de venda. Son os comisarios do recinto feiral de San Froilán, que se encargan de que todo estea en orde nesa pequena cidade situada no centro da capital luguesa. Como se dun microestado se tratase, o recinto feiral do San Froilán conta co seu propio corpo policial adscrito á área municipal de cultura durante un mes enteiro. Os xendarmes deste país en miniatura con máis de 180 atraccións e postos de venda son Manuel Cerdeira e Jesús Mato, dous axentes da Policía Local de Lugo que se presentaron por o cargo de comisarios da feira. Xuntos supervisan que todo estea en orde e xestionan calquera tipo de incidencia. Entran vehículos na zona delimitada para a atracción, outras veces, extralimítanse na zona acotada para eles. O que é a seguridade pública encárgase a Policía Local, evidentemente. Nosotros estamos en contacto permanente con eles, en coordinación permanente con bomberos, con protección civil, con todos esos servicios. A demarcación dos vixiantes do recinto feiral abrangue un pequeno territorio delimitado polas rúas que rodean as barracas. Teñen, ademais, a súa propia comisaría unha caseta igual de efémera que a feira. E no coche asignado, un vehículo eléctrico. Realizan unha morea de desplazamentos curtos que se suman aos que fan a pé varias veces ao día. En el único sitio del país que lo hay es aquí en Lugo. En otros lados hay unas casetillas donde hay un supervisor, pero está en una oficina, que si tienes algún problema tienes que ir a buscarlo a la oficina. Atento a todo, serviciales y las cosas muy rectas, cada uno en su sitio. Ambos comisarios encárganse así de que a maior festa do outono galego siga sendo iso, unha festa.
Rebeca Atencia, a galega que dirixe o Instituto Jane Goodall no Congo, esta muller que temos aquí, estivo en Galicia e nos estivemos con ela. A fronte do maior santuario de chimpancés de África, esta ferrolá traballou a man ca popular etóloga recentemente falecida. Dela pon en valor o seu legado como defensora da protección do mundo natural e tamén a súa mensaxe de esperanza dun mundo mellor. Las acciones individuales cuando se juntan todas se vuelve una acción global. Entonces ese es el mensaje de Jane, ¿no? De realmente pensar que tú puedes hacer algo, cada uno de nosotros podemos hacer algo y no rendirse, ¿no? De luchar por cambiar este mundo. Poden vela esta noite no Land Rover. A compañía galega Pista 4 faise co Premio Nacional de Circo. O xurado destacou o seu labor na creación e difusión de propostas circenses dunha enorme presenza escénica, rigor e carisma. Puxo como exemplo espectáculos circenses como Drop do pasado ano, unha montaxe sorprendente cunha linguaxe propia. Fundada en 2006, Pista 4 deu un grande impulso ao novo circo galego e foi descubrindo artistas emerxentes durante os últimos 20 anos. 9:20 minutos, recapitulamos neste punto a información sobre o acordo de paz para Gaza. O xefe negociador de Hamas dá por finalizada a guerra tras asegurar nunha mensaxe televisada que ten garantías por parte dos Estados Unidos e dos países mediadores de que a paz será permanente. Con esa convicción, Hamas declara un alto ao fogo, mentres en Israel continúa reunido o goberno de Benjamín Netanyahu para refrendar o pacto. Se, como todo a punto, lle dá luz verde a ese acordo de paz, ambas partes empezarán de inmediato a cumprir os compromisos adquiridos. Israel cesará os ataques sobre a Franxa e retirarase da primeira liña de fogo. Jamás liberará nun prazo de entre 48 e 72 horas os 48 reféns que permanecen secuestrados, a metade deles falecidos. O seguinte paso será a liberación por parte de Israel dunha listaxe pactada dos presos palestinos dos seus cárceres. Roberto Berino abriu en Madrid Esencia, unha exposición que serve para presentar os seus novos perfumes, Berino Woman e Berino Man. O espacio Telefónica na Gran Vía madrileña acolle esta experiencia que xunta arte sensorial, arquitectura emocional e estética de vanguarda para envolver o visitante no universo Roberto Berino. Durante os días que dure a exposición, a marca destinará á Asociación Española contra o Cancro o 10% das vendas dos perfumes. Nos estamos desde fai moito tempo con ganas de recuperar uns dos iconos máis importantes da nosa trayectoria profesional, que son os perfumes, que son os que marcan a esencia do que realmente ten que ver o estilo Roberto Berino. Ano 52 antes de Cristo, as derradeiras tribus galas levantadas contra o Imperio Romano, lideradas por Vercingetorix, réndense finalmente ante o emperador Xulo César. A Galia convértese en provincia romana e é o propio César quen o conta na súa obra sobre a Guerra das Galias. Morre a resistencia, pero nace un dos cómics máis icónicos, Astérix o Galo, que recolle ese momento da historia, pero decide que unha pequena aldea seguirá resistindo. Son Astérix, Obélix e Abraracurcis, o xefe da tribu que herdou, por certo, o escudo de Vercingetorix. Pero existe realmente esa famosa aldea? Dúas localidades dispútanse esa honra, Alisenhain, onde mesmo teñen unha estatua do líder galo, e Xo des Cotenay, onde atoparon restos arqueolóxicos dunha gran batalla. Podería ter sido ali. O caso que Agostini e Uderzo crearon todo un universo maravilloso alrededor desta historia de que hai dúcias de cómics e mesmo pelis que, por suposto, vimos aquí na televisión de Galicia. Con eles marchamos. Feliz noite. Ata mañá. Non, Obélix, non. O efecto da poción é permanente en ti. Recorda que caíches no pote cando eras neno. Recorda que caíches no pote cando eras neno. Recorcio o romano. Inútil tentalo de novo.